this BBC Radio. Welcome to our popular sun show. Today, Mr. Fred Hoyle. Good morning. Good morning, Mr. Manuel. ¿Qué te ha traído este? Temos hoxe como convidado un dos cosmólogos astrofísicos máis senlleiros de todo o imperio. Sí. Hi. Están todos. Benvido, señor Fred Hoyle. Hi, Manuel. How are you? Non te rías tú, que si non sigo eu. Ay, ay. Estamos nos anos 60 e vostede é un dos defensores do universo estacionario. Pode explicar a nosa querida audiencia que significa todo isto? Se odia a palabra estacionario. Todo está en un permanente equilibrio. Non hai cambios. As galaxias están na mesma posición desde o inicio dos tempos e sempre permanecerán das mesmas posicións. Que opinión lle merecen, señor Hoyle, esas teorías que aparecen por aí que din que o universo naceu nun punto moi pequeno, moi denso e moi quente? Stupid things. A clase de inglés rapidinho, rapazes, que químico sí, pero... No, non son teorías que se sosteña, unha explosión. Que o próximo? Big Bang, Big Bang. Tonterías, non ten ningún sentido. O universo é estacionario. Thank you very much, Mr. Hoy. A pleasure, Mr. Manuel. Goodbye. Bye-bye. Big Bang. A gran explosión, pero poderíamos falar da gran expansión. Sí, sabedes de que estamos a falar? Súame unha teoría do universo. Sí, a teoría máis aceptada sobre a orixen do universo. Todo estaba concentrado nun punto infinitamente pequeno, unha singularidade. E de aí, comeza ou iníciase a expansión. Emerxe toda a materia, o espazo e o tempo, o que coñecemos hoxe como o universo. Hai canto tempo... 5.000 anos. 5.000 anos. 5.000 anos, por iso que había romanos e todo no Big Bang. Eu coido que máis para atrás. E millóns, millóns de anos. 7.000 anos. 7.000 anos. Eu pasaría de miles a millóns de anos. Millóns de anos. 5.000 millóns. 11.000 millóns de anos. Bueno, casi o temos. Casi o temos, casi o temos. 13.800 millóns de anos. Que aconteceu aí? Pois estaba toda a materia do universo concentrada nun punto moi quente, moi denso, e nos tres primeiros minutos empezaron a formarse os primeiros núcleos atómicos. E aquí a pregunta interesante. Por que tardan tres minutos en iniciarse a formación de átomos e de moléculas? Estabanse quentando. Se estaban quentando, casi ao revés, ao contrario. Estaban quentando así os átomos, vamos, a formarse. Non, foi xusto o contrario. O universo estaba tan quente que non se podía formar o que chamamos a materia convencional, o que estudamos no cole, átomos, electróns... E tivemos que esperar tres minutos para que baixara suficientemente a temperatura para formarse as primeiras partículas subatómicas. E despois xa se foron agrupando, formando os átomos que nos forman. Somos pó de estrelas. Sí. Todo demais a historia ata chegar a cor. Pensade que falamos de tanto tempo que para que nos existamos tiveron que explotar estrelas. Entón, para que nos teñamos no corpo ferro, quere decir que ese pó estivo nunha supernova, nunha explosión galáctica. Posiblemente eu teño un poquillo máis de material estelar que outros, pero sí. Bueno, está moi ben, inicio do universo, esa gran expansión. Que experimento facemos? Pois mira, moi sinxelo, collemos un globo de estrelas, tendes por aí algún? Non, aquí non ten. Sí, tendes unha mesa, penso. Pois imos inflar o globo, a ver que pasa, competindo aquí. Penso que xa está, Manuel. Que pasou cos puntos que ten dibuixados cas estrelas? Separáronse tamén entre eles, verdade? Sí. Ningúna se achega a do lado, simplemente todas estiveron a separar. Un pouco o concepto do universo. Foi así máis ou menos o que aconteceu, e o que está a acontecer neste momento ainda, porque ainda non parou esa expansión. Isto é voso desde sí. Os de Xinzo, sigo. Os de Xinzo. O que fixo David está ben. Afástanse os puntiños, pero tamén medran. Pero en realidade non medran. Manuel é Manuel. Globo tamén, pero globo... Imos de poñer as nosas galaxias, as nosas estrelas. Imos crear un universo de xoguete. Como vas, Manuel? Témolo. Témolo. Vale, pues entonces, vai. Competición. Competición. Parece ser que en Xinzo no teñen globos como estes. Vale. Témoslo. Fixádevos.
É o mesmo que acontecía antes, o que pasa que este modelo é máis realista porque expándense, afástanse as galaxias, pero non quere dicir que as galaxias estánse a facer máis grandes. Dalle, Manuel. Está moi ben a explicación con globiños e tal, pero aquí viñemos a experimentar. Manuel, que estás a facer? Bueno, os experimentos teñen que ser pulcros para resultados óptimos. Esgótame, rapaces, esgótame. Óptimos, temos que facer unha simulación de elementos en expansión, enerxía. Estos van a ser os nosos dispositivos experimentais. Sí. Compañeiros, por favor, luz fora. Luz fora. E luz dentro. Moi ben. David, por favor. Aquí hai enerxía acumulada dentro. Pois. Hai unha tensión que quere sair, que temos que liberar. David, preparado para liberar tensións. Libera tensións. Moi ben, imos facer un pequeno corte na parte superior. Expansión inmediata. Espectacular. O interesante, ás veces, nos experimentos é mudar un chisco as condicións iniciais. Imos facer a escisión moito máis pequeniña a ver se temos resultados semellantes ou diferentes. Moi ben. Limpamos. Limpamos. Proceda, Manuel. Cal prefires? O grande, sempre. Gústame isto de unha obra de arte nova. Aí está. Incisión aplicada, señor Manuel. Expande, expande, expande. Expande, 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 expande. Non hai nada como crear un universo. Guau. Penso. Isto é como muxir unha vaca. Sí. Luces... De novo. Un, dous, tres. Xa temos o equipo de experimentación originario de Xinzo listo para experimentar. En paralelo, traballo en paralelo. Mira, a ver. Fracaso. Moi ben. Uf, que desastre. Vaya desfeita. Se fago estar a miña casa, a miña nai, vamos. Quedou un mosaico ben fermoso. E demostramos que o modelo experimental correcto era o primeiro, unha gran expansión rapidísima na que liberamos enerxía de forma moi, moi brusca. Liberar enerxía de forma prácticamente instantánea, unha mega expansión... Podemos facer isto a outra escala? Experimento XXL. O Big Bang. Super expansión. Normalmente, cando ollamos unha explosión, non vemos as ondas de presión que se expanden. Con este experimento, sí. O único que temos que facer é coller unha botella de refresco e botar dentro nitróxeno líquido. Despois ven a parte delicada que imos pechar a botella e colocala no interior deste recipiente. Deste xeito creamos un sistema cunha gran sobrepresión, porque cando se evapora o nitróxeno líquido aumenta o seu volumen 500 veces. E, para ver esas famosas ondas de presión, o que imos facer é engadir 1000 pelotiñas dentro do noso recipiente. Adiante. Moi ben, pois, que comence a acción. Uepa. Preparamos as cousas. Un soporte, a botella, o funil. Proceda, Manuel. Vai. Bota. Un poquinho para que refríe. Sí. Se escoita o crepitar. Clac, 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 clac. Bota, bota. A ver, imos ver. Espera un momentillo. Aí. Va, unha cantidade aceptable. Sí. Correcto. ¿Preparados? Vamos. Xa veixo que moi preparados os aqueliños. Boa sorte. Espero, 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 vamos. Vai. Amigos, esto es ciencia. ¡Guau! ¡Ve, ve, ve, ve!
¡Súper explosión! ¡Mira, mira! Eso, cadáver, da botella. ¡Vaya estúpido! ¡Mima! ¡Reventó todo! Había pelotas por todos lados. Sí, sí, a ver ahora que me ha recogido todo eso. Xa descubrimos moitas teorías sobre a orixen do sistema solar, incluso tivemos a nosa propia explosión ou Big Bang. Pero agora imos a cambiar de rexistro, imos a pasar a falar dos planetas. Que vos parece se facemos a nosa propia fábrica de planetas? Moi ben, primeiro botamos un pouquiño de aceite nos vasos. Aceite vegetal, vale? Tanto é se é de oliva ou de xirasol. E as pinturas a óleo teñen a propiedade de que se disolven nos aceites. Entón, comezo co amarelo. Agora o temos que mesturar. Que, Manuel, que che parece? Esto non estás facendo ti, eh? Xa recoñeches todas as pelotas, ou que? E agora temos a parte máis científica do experimento. Temos que engadir auga, alcohol. E diredes, eso é moi sinxelo, David. Non, porque a densidade do alcohol e da auga son moi similares. Entón, se o botamos así o que chamaríamos a lo loco, vanse mesturar. E non queremos, queremos que o alcohol quede na parte superior. E o que imos facer é botar o alcohol lentamente. Chamanse en ciencia decantalo. Imos conseguir que o alcohol quede na parte superior. Se vos fixades, vese como unha liña separando dúas sustancias. O que temos por riba é o alcohol e o que temos por debaixo é a auga. Esa liña é onde imos a colocar despois os nosos planetas. De momento teño bastante máis auga, preciso seguir engadindo alcohol. Imos a lo. Moi ben, pois xa vedes, un litro de alcohol é a miña receita de hoxe. Pero conseguimos ter moi definida a interfaz. Vedes aquí o cambio? Isto é a parte que nos interesa. Porque agora o que imos facer é coller co contagotas líquido e imos botar o líquido no interior, xusto nesa liña. Por que nesa liña? Porque o será interfaz vanse quedar en equilibrio as pingas de aceite. Primeiro planeta. Non coñezo moitos amarelos, pero bueno, é arte. Teño que buscar a interfaz e botar unha gota. E aquí temos... Oh, teño satélites e todo. Que vos parece, rapaces? Voltamos ao noso plano orbital. Como teñen todos a mesma densidade, quedan alineados. O mesmo que pasa cos planetas do sistema solar, que máis ou menos todos están no mesmo plano, orbitando no mesmo plano ao redor do Sol. Os motivos son os mesmos? Non. Pero isto é o que chamamos unha simulación planetaria. O último de cor homoxénea. Recordade buscar o punto intermedio dos líquidos e aquí o temos. Recórdame esas canicas da infancia de cores mesturados. E agora toca facer orbitar os nosos planetas. Sistema orbitador o pauciño. E con moito xeito movemos a auga pola parte exterior. E fixadevos, xa temos os nosos planetas xirando en órbitas. Xa só teño unha idea máis para mellorar o meu experimento e iluminalo. Queredes ver como queda? Fora as luces, por favor. O
Muy bien, ahora encendemos la mesa de luz. ¿Qué vos parece nuestro experimento iluminado? Un planetario nocturno. Ahora tenemos un planetario nocturno. Podemos variar a velocidad de orbital. Fixadevos, pasa una cosa muy curiosa. Si impactamos con un planeta, pasa como pasa con los planetas de verdad si chocan con un asteroide. ¿Seramos cinturones de asteroides? Nada, aquí quedo disfrutando de la ciencia y do meu planetario. Xuxo, aqueliño do Ciclo Lirigo e Ben Xosei, da provincia de Ourense. Hoxe estou aquí con Bosco para mostrarvos xunto ca miña compañeira Irea como facer un modelo de eclipse solar. Estaredes preguntando, pero que é un eclipse solar? Un eclipse solar é un evento que ocorre cando a Lúa interponse entre a Terra e o Sol bloqueando a luz que provén deste. Precisamos os seguintes materiais: dúas planchas de poliestireno, dúas bolas de poliestireno de distintos tamaños, dous pouciños prospecto, unha lanterna, papel charol laranxa, témpera escolar, cola ou silicona, unhas tesoiras e unha regla. Como xa vos dixo Xurxo, eu son Irea. Comenzamos entón. O primeiro paso é pintar as bolas de poliestireno con témperas para simular a Terra e a Lúa. Espetamos un pauciño en cada unha das bolas. Agora imos facer o noso astro, o Sol. Collemos papel de charón laranxa, debuxamos un círculo ao redor con raios e recortámolo. Empregando o foco da lanterna, trazamos o Sol, o interior do Sol, e procedemos tamén a recortar. Colocamos a prancha do Sol en vertical simulando unha L. E coa xuda da regra, afincamos na merma reta os palillos da Lúa e da Terra deixando uns centímetros de separación. E chegou o momento final, probar o noso modelo. Acendemos a nosa lanterna, situámola no buraco do Sol e observamos que pasa cando a Lúa tapa parte do Sol. Aqueliños, aqueliñas, Manuel, hoxe aliamos, pero moi boa. Tócanos recoller. Adeus, aqueliños, aqueliñas. Xiperas, xiperas. Ata o próximo aquelando con chispa. ¡Ale!